Queremos convidarte a coñecer a formación profesional no CIFP Leixa, un centro público cunha traxectoria de máis de 40 anos formando a persoas e contribuindo a que as empresas e organizacións da contorna acaden altos niveis de competitividade en produtos e servizos. As nosas instalacións están en San Pedro de Leixa, en Ferrol. Temos 3 pabillóns dotados de talleres, aulas de usos múltiples e laboratorios, ademais de espazos formativos de cociña, farmacia, clínica dental, hospitalización ou atención domiciliaria, entre outros. O obxectivo é facer un traballo o máis real posíbel. No Leixa poderás elixir entre 17 ciclos diferentes, todos eles dentro das familias profesionais de artes gráficas, sanidade e servicios socioculturais e a comunidade. Formámoste en 2 anos para poder incorporarte a un posto de traballo con todas as garantías e comezar a xerar o teu propio proxecto vital. Dentro da familia de artes gráficas temos o ciclo básico de artes gráficas en réxime ordinario, onde aprenderás a traballar en reprografía e a facer operacións de apoio e elaboración de produtos gráficos. O ciclo medio de impresión gráfica en réxime ordinario está enfocado a que saiba realizar as actividades de axustes para a produción de impresos por sistemas convencionais ou digitais. No ciclo medio de preimpresión digital, podes formarte nas operacións de ensamblaxe para publicacións electrónicas, tratamento e compaxinación de textos e imaxes e impresión con procedementos digitais. O ciclo superior de deseño e edición de publicacións impresas e multimedia está enfocado para que aprendas a deseñar produtos gráficos, envases e embalaxes, editar publicacións impresas e digitais e xestionar a produción editorial. Por último, o ciclo superior de deseño e xestión da produción gráfica é perfecto se queres aprender a deseñar e desenvolver proxectos gráficos, elaborar orzamentos, xestionar e supervisar a produción ou levar un control do almacén. O Centro Integrado de Formación Profesional Leixa é un centro acolledor, innovador, comprometido, sostível, seguro e preparado para abrir contigo as portas do teu futuro profesional. Ves connosco. Queremos convidarte a coñecer a formación profesional no CIFP Leixa, un centro público cunha traxectoria de máis de 40 anos formando a persoas e contribuindo a que as empresas e organizacións da contorna acaden altos niveis de competitividade en produtos e servizos. As nosas instalacións están en San Pedro de Leixa, en Ferrol. Temos 3 pabillóns dotados de talleres, aulas de usos múltiples e laboratorios, ademais de espazos formativos de cociña, farmacia, clínica dental, hospitalización ou atención domiciliaria, entre outros. O obxectivo é facer un traballo o máis real posíbel. No Leixa poderás elixir entre 17 ciclos diferentes, todos eles dentro das familias profesionais de artes gráficas, sanidade e servicios socioculturais e a comunidade. Formámoste en 2 anos para poder incorporarte a un posto de traballo con todas as garantías e comezar a xerar o teu propio proxecto vital. Dentro da familia de sanidade, temos o ciclo medio de coidados auxiliares de enfermaría en réxime ordinario. Esta formación é perfecta para ti se queres aprender a promocionar coidados auxiliares a pacientes e actuar nas condicións sanitarias da súa contorna como parte da equipa dos centros de atención especializada e de atención primaria. No ciclo de emerxencias sanitarias en réxime de adultos poderás traballar en centros e institucións sanitarias e de emerxencia públicas ou privadas e adquirir coñecementos para executar traslados dos pacientes ao centro sanitario, prestar atención básica no contorno prehospitalario, levar a cabo actividades de teleoperación e teleasistencia e formar parte dos plans e dispositivos especiais e de emerxencias.
O ciclo medio de farmacia e parafarmacia está pensado para que afondes na asistencia e dispensa e na elaboración de produtos farmacéuticos e afíns, realizando a súa venda e fomentando a promoción da saúde, ademais de executar tarefas administrativas e de control de almacén para poder traballar no futuro en establecementos de venda destes produtos ou en laboratorios. O ciclo de hixiene bucodental pode abrirte camiño para traballar no sector sanitario, tanto público como privado, formando parte de equipas de atención primaria ou das unidades de promoción da saúde, desenvolvendo tamén tarefas de organización e xestión do gabinete dental, entre outras. Por último, no ciclo superior de laboratorio clínico e biomédico que impartimos en réxime ordinario, podes adquirir coñecementos para realizar estudos analíticos de mostras biolóxicas, seguindo os protocolos e valorando os resultados técnicos para que sirvan como soporte á prevención, diagnóstico e control da evolución do tratamento da doenza. Ademais, dentro desta familia, ofertamos a FP Dual de Coidados Auxiliares e Enfermaría e atención a persoas en situación de dependencia, a única especialidade de ciclo medio na que se obtén unha dobre titulación. O Centro Integrado de Formación Profesional Leixa é un centro acolledor, innovador, comprometido, sostível, seguro e preparado para abrir contigo as portas do teu futuro profesional. Ves connosco. Queremos convidarte a coñecer a formación profesional no CIFP Leixa, un centro público cunha traxectoria de máis de 40 anos formando a persoas e contribuindo a que as empresas e organizacións da contorna acaden altos niveis de competitividade en produtos e servizos. As nosas